Esta mañana, o restaurante A Fuchela tivo lugar a presentación dunha nova xornada da Ruta das Tapas, a que será a última desta tempada, dedicada aos produtos da Ría. Serán de novo 13 locais de hostalaría os que participan na iniciativa o primeiro e segundo venres de mes. Como xa saben, os premios desta edición serán de un máis 14 amigos, desfrutando de experiencias gastronómicas cos tres colaboradores, Pazo Tizón, Estrella Galicia e Asociación de Pulpeiros. A xerente do CCA, Noelia Mares, fala unos máis o detalle destes premios que se sortearán a mediados deste mes. Este ano tivemos o placer de viaxar polo mundo, de visitar cortellos, de probar miles maneiras de facer empanada que non sabíamos nin que se podía facer empanada con tantas cousas. E hoxe presentamos esta derradeira ruta que vamos a poder probar os diferentes produtos da Ría, ¿no? Nada, pola miña banda, decir que é un placer estar aquí, que seguiremos, esperemos que esta ruta das tapas teña sempre continuidade, esperamos seguir contando con eles, e tamén decir que dan dous sorteos por facer da ruta das tapas. Xa fixemos esa fantástica degustación dos compañeiros da Asociación de Pulpeiros, xa se sorteou ese un máis 14 que puideron degustar esa comida que agasallaban a Asociación de Pulpeiros, pero queda por unha banda o sorteo da visita ao Museo de Estrella Galicia, deses 1 máis 14, o que mediado poderá levar a 14 invitados para visitar as bodegas de Estrella Galicia, e tamén queda esa visita con maridaxe especial nas bodegas de aquí da casa de Pazo Tizón, tamén deses 1 máis 14. A través das redes faremos a publicación de cando será ese sorteo, probablemente na Semana das Letras Galegas. As outras entidades colaboradoras, como os viños Pazo Tizón, tamén estiveron presentes hoxe e a Asociación de Pulpeiros do Carballiño, que animaron a todos a seguir participando. Desde a Asociación de Pulpeiros, pois nada, felicitar a todos que organizan este traballo que consideramos que é importante para o Carballiño, agradecer tamén que conten sempre connosco para estas cousas, esperemos seguilo facendo continuamente dunha maneira e que sigan tendo o éxito que ten e a repercusión que teñen aquí na hostelería do Carballiño. Moitísimas gracias a todos. A Pazo Tizón está encantado de seguir participando en estas iniciativas, lo seguiremos haciendo sempre que podamos, e animaros a todos a salir estes dos últimos viernes a probar las tapas, e os esperamos en las bodegas para degustar y de ese marinaje y conocer nuestras bodegas. En representación dos hostaleiros, os anfitrións de hoxe o restaurante Fuchela animaron a todos a participar nesta nova edición e destacaron ademais o éxito deste ano. A continuación, amosámoslles cada unha das tapas que poderán degustar este venres. Agradecer a todos os clientes que viernes tras viernes van aos nosos locales a disfrutar dos platos que lle preparamos, en esta ocasión, por ser o último, as últimas dúas xornadas, non queda outro que oxalá teña tanto éxito como as anteriores, se cabe. E bueno, por parte dos hosteleiros esta vez, pois se cabe dentro do, fixémolo un pouco máis elaborado para que sea a última deste ano e que a xente o disfrute. Hola, buenos días, mira, son Don Paco, presento unha fideuá de marisco al estilo de Don Paco. O Soldado nesta ocasión presenta un salpicón de marisco e pescado. Roraima Cafetería presenta almejas a la marinera. Ernesto Patio Bar presenta un salpicón de langostinos e pulpo estilo do Carballiño. Bueno, nesta ocasión Fuchela presenta navallas a plancha estilo Fuchela. Hacerlle o apoio total a toda a hostelería do Carballiño, que durante estes anos pois apoiamos estas iniciativas. Bueno, pues que se siga para adiante con elas, desexarlle moitos éxitos.